Estas barreiras de protección na contorna da Mariña marcan o inicio das obras de renovación dos cantóns da Coruña, uns traballos previos que van dar paso a unha gran transformación na zona onde se van consolidar grandes áreas pionís. Un proxecto que conta cun investimento de 7,5 millóns de euros e que se vai prolongar durante 20 meses. E durante todo ese tempo, ata finais do ano que ven, do 2026, os comerciantes teñen medo a perder a súa clientela. Tamén os veciños temen que toda esta zona se convirta nun auténtico labirinto, como aconteceu xa na rúa do Santo André. Con todo, uns e outros non se opoñen a estas obras, din que a reforma é necesaria, pero o que piden é un plan alternativo de accesibilidade. Vai ser un problema porque, bueno, agora rematou San Andrés, pero non saímos dunha e entramos noutra. Vai haber máis problemas de tráfico, de atascos, ás horas puntas. Va a ser un espanto, pero bueno, si es para bien, pues estupendo. Con todo, a remodelación en sí non vai comezar ata dentro dunhas semanas e vaise levar a cabo por fases para tratar de minimizar o impacto no tráfico.